Ola, imos facer un segundo formulario para esta base de datos, para a base de datos colexio. Neste caso vai a ser un formulario para introducir as notas aos alumnos. Un formulario para a táboa avaliacións. Entón, imos a crear asistente para formularios, crear asistente para formularios, escollemos a táboa que queremos utilizar para, para crear o formulario, neste caso táboa evaluacións, e agora os campos que queremos que aparecan no formulario. Eu teño na táboa evaluacións un primeiro campo, ID evaluación, que é o campo chave neste caso e que é autonumérico. Se ten a propiedade de ser autonumérico, eso significa que, bueno, pues que o número que se sitúa neste campo se sitúa de maneira automática. Non intervemos nós a hora de introducir o número. Polo tanto, no formulario poderíamos prescindir del perfectamente. Non pasa nada se o mandamos, pero total non o vamos a poder tocar, nos dá igual, así que mandamos todos, pero o ID de avaliación devolvémolo para aquí. Non queremos que apareza no formulario. Xa vos digo que non pasaría nada no caso de que aparecese, pero, bueno, en columnas, siguiente e finalizar. Vamos a darle aquí que me modifique el diseño del formulario. O sea, quero dicir, se me va a abrir en modo diseño para modificar. Podo deixalo aquí e, bueno, a ver, deixo aquí. Finalizar. Aí me sai. E agora vou ao modo diseño para facer as modificacións. Quero darlle un formato a este formulario, pois que sexa, que responda onde está alumnos, que responda a este que creamos anteriormente. Entón vamos a crear este encabezado e este mismo P. Para ele, primeiro, mirade, vamos a facer unha cousa. Vista diseño. Este de aquí, quero ver que cor de fondo ten. Relleno, máis colores. Pois aquí me aparece 110, 91 e 58. Así podo conseguir exactamente a mesma cor que aquí. 110, 91 e 58. Recordad, porque seguro que me olvido. Bueno, pues imos agora aquí. Relleno de forma. Más colores. Personalizado. 110, 91 e 58. E aí temos a mesma cor que tiñamos alá. E agora aquí xa podo escoller esta última cor que acabo de utilizar. Vamos a facer un pouco máis grande aquí esta parte. Vamos a tamén facela máis ancha. Vamos a modificar. Bueno, a ver, o que podemos facer tamén é traernos todo o que temos aquí. Facemos un copia-pega. Isto fora. E agora pego. Traio tamén a etiqueta aí sobre o borde, copiar, e agora veño a evaluacións, pegar, onde se meteu, e o mesmo para o P, alumnos, e traio isto, copiar, e vente para cá, pegar, e moverlo por lado. Bueno, como nos vai quedando? Aquí o temos. Bueno, cando temos que avaliar un alumno, daríamos aquí a novo rexistro, para que nos apareza isto en vacío. En vez de eso, poderíamos crear aquí un botonciño que dixera avaliación, avaliar, vale? Ou introducir nota. Entón, vamos a crear ese botón. Ademais, temos que meter o código do alumno. Demonios, o código do alumno é un pouco complicado de recordar. Sería máis fácil
se tiveramos aquí un cadro combinado no que nos aparecesen os nomes dos alumnos. Temos que introducir o código, porque nesta táboa, na táboa evaluaciones, está o código do alumno, non o nome. Pero, se temos un cuadro combinado no que nos aparece o nome e está asociado a ese código de alumno, o sea, que no momento en que eu escollo aquí o nome do alumno no cuadro combinado, automáticamente quero que me apareza aí o código do alumno. E o mismo para o código do curso. Quero que me apareza aquí un cadro combinado co listado dos cursos, de maneira que eu escollo o curso e aí me aparece o seu código. Vale, pois entón, empezamos. Bueno, e outra cousa, isto, a nota, por exemplo, a nota está moi grande, non necesito este campo tan grande para a nota. As observacións probablemente sean pequenas e o mellor necesitaba un, un campo máis grande. Bueno, pois, mirad, aquí en vista presentación podo facer así rapidamente, papa. E este de aquí, papa. Vale. Ainda que normalmente nos facemos as modificacións en vista de deseño, hai cousas que podemos facer moi rápido en vista presentación. Podemos cambiar tamén, pulso Shift para seleccionar todas as etiquetas e podo cambiar o tamaño da etiqueta máis grande, vale? O problema de facelo máis grande, mirade o que fai. Pero bueno, vamos a arreglalo despois. E a cor da fonte. Vamos a ver. Quero que todas as etiquetas sean igual de anchas. E además quero a separar. Para eso mellor vamos a cambiar a vista e vamos a ir a vista de diseño. Ben, ahora selecciono campos, o sea, as etiquetas e tamén os campos. E agora veño aquí a organizar tamaño e espacio e voulle decir que me aumente a vertical. Eso que vai a facer vai a separar as distintas etiquetas. Vamos a volver a darlle para que mo separe máis, aumentar la vertical. Bueno, aí está. Agora, quero que todas as etiquetas sean igual de grandes. Bueno, pois o que fago é, mira, selecciono todas e modifico y digo tamaño y espacio, ajustar al más ancho, que todas sean como código de alumno, ajustar al más ancho. Bueno, a ver, os campos me quedaron máis pequenos que estos de aquí. Entón agora voulle decir a este, mira, este non está perfectamente alineado. Vamos a ver, mellor vémolo aquí. Bueno, va, está ben. Non teríamos por que cambiar eso. Está ben, non, eso non o vamos a cambiar. Bueno, o que vamos a facer agora é introducir o botón para introducir unha nova nota a un alumno. Vista diseño, e temos aquí o botón. De momento meto aquí e digo que ese botón o que quero que me faga é unha operación cun rexistro, que é agregar nuevo rexistro. Vale, era o equivalente a darlle o chirimbolito aquí da flechiña co sol, que me va a un novo rexistro, un rexistro en blanco. Siguiente, e digo en texto, avaliar ou nova nota, non o sei. Pois está en cristiano. Evaluar. Finalizo. Bueno, fago un poquinho máis grande e ademais voulle dar un estilo destos rápidos que son máis chulitos. Vale, podría cambiar a forma aquí, pero me gusta esa. Bueno, vamos alá, probamos. Bien, agora estamos aquí e queremos avaliar a un novo alumno. Pois damos aí
evaluar. Xa me aparece en blanco. Témolo aquí ben, podémolo poñer aquí abaixo, por aquí, aquí. A ver, eso ao gusto do consumidor. Eu creo que os botóns vamos poñer, vou aquí a vista presentación e vou colocar aquí abaixo. Aí. E un poquinho máis para aí. Porque podo crear outros botóns. Este é para evaluar, pero podería poñer outro botón para ir a anterior, ou ir o seguinte, ou ir o primeiro, ou ir o último. Entón, bueno, pues as podría ter aquí seguidiñas unha detrás de outra. Pero de momento vou no deixar como está. A ver, o que me interesaba era, teño que meter o código do alumno, non o recordo. Entón, me interesa aquí, ter aquí un cadro combinado. Entón, vamos aquí a diseño e escollemos o cuadro combinado. Cuadro combinado. Mellor en vista diseño. Mellor en vista diseño. Cuadro combinado. Vímala. Aí. Deseo que el cuadro combinado busque los valores en outra tabla, sí. En que tabla están o nome dos alumnos, o nome e apelido dos alumnos? Pois na tabla alumnos. Entón, que quero que me aparezca? Por primeiro apelido, segundo apelido e nome. Vale? Non, o número de alumno que é o código é o que quero que me apareza aí. Pero como é o campo chave, nin siquiera fai falta que o meta. Porque saberedes que mo vai a poñer el por defecto. Xa. Digo que mos ordene por orden alfabético. Primeiro apelido, segundo apelido, nome. E ahora aquí, fixadevos, dice ocultar la columna clave. Se eu desmarco isto, aí me aparece xa o número do alumno. Xa teño aí o número do alumno que é o que quero meter aí. Pero non fai falta que se vexa, non necesito que se vexa. Siguiente, e agora digo, almacéname o valor no campo, eu aínda que escollo o nome do alumno, o que me vai a almacenar utilizando este cadro combinado é o campo chave, que é neste caso o número do alumno, que é o que quero meter aquí. Almacéname o número de alumno, o código de alumno. Siguiente, vamos a poñerlle unha etiqueta a este cuadro combinado. Vamos a chamarlle alumno. Despois xa veremos si nos interesa mantela ou non. Finalizar. Bueno, ahora fixaros, está montada aí a etiqueta e o cadro combinado. Está aí montado. Feo. Bueno, pues o único que teño que facer é movela. Movo para aí. Movo por aquí. Chega un pouquinho máis aí. Así. Bueno, vamos a ver. Ahora ven un novo alumno, avaliámolo. O que teño que facer aquí é escoller o nome do alumno e aí automáticamente me aparece o seu código. Fizcota e o 7. Otero Díaz e o 10. Vale? Vou facer o mesmo para o curso. Bueno, outra cousa podo cambiar o formato este e darlle a mesma cor que teño aquí. Vale? Que fixe? Vamos a vista formulario. Vista. Espera, escape. Me estaba dicindo que non podía. Vale. Vista diseño. Ahora. Aquí non hai unha maneira de copiar o formato. Non? Sí. Formato. Aquí, mira. Copiar formato. E ahora veño aquí e non mo copia. Vale. Que triste. Es Calibri 14. Calibri 14 e cor de fonte, a última que utilizamos é esta. Vale. Veña, volvemos a ver. Ben, está aí mal feo. Vamos a vista. Desde aquí podemos mover isto un poquinho. Non é malo de mover, A ver, vista diseño. E agora, selecciono este e digolle alineame isto por arriba. E así se os teño perfectamente alineados. E este vamos a facer un poquinho máis grande. Ya tiña seleccionados os dous, me cambiou o tamaño dos dous, pero bueno, vale.
Vamos a ver aquí, a ver como está. Bien. E agora o mismo facemos para o código do curso. Que era cuadro combinado, onde está? Aí. Nos controis, aí, cuadro combinado. E entón, traio para aquí. E agora neste caso, outra vez, pero o que teño que traer é o nome dos cursos. Así que código do curso, non traio o código do profesor, e vou poñer tamén fecha inicio e fecha fin, por unha razón, porque temos varios cursos iguais de Excel, pero que teñen fechas diferentes. Entón, para diferenciar uns de outros, necesitamos saber cal é a fecha de inicio e fin do curso. Así, con isto diferenciaríamos os distintos cursos que se chaman igual. Siguiente. Bueno, ordenámoslos alfabéticamente por nome do curso, vale? Siguiente. E agora, aí está, nos sale, vedes, por exemplo, contabilidade hai dous, un que empeza en maio e outro que empeza en xaneiro. En Excel hai tres, este que dura todo o ano, bueno, en fin. Ahora, siguiente, bueno, ocultar a columna clave, vedes, si desmarco, aí aparece o código do curso, que era o que queríamos traer para aquí. Cando eu escollo un curso destes, Access, o que fai é coller o campo chave, o sea, neste caso o código de curso, e a continuación facer o que nos lle digamos. Non queremos que se vexa, o que queremos que nos faga é que nos almacene eso aí, en código curso. Como queremos chamarlle a ese cuadro combinado, a etiqueta curso. Finalizar. Bueno, aí está. Agora habría que, outra vez, modificar o tamaño. O tamaño desto era 14, e a cor da fonte, pois o azul ese. Ahora, este tamaño. Queremos que este e este estean á mesma altura. Bueno, pois selecciono un, pico Shift, selecciono outro e agora voulle decir que mos alinee. Ou ben por aquí, pola esquerda, ou ben pola dereita. Pola dereita, quero que o faga. Bien, organizar, alinea, pola dereita. E aí están, perfectamente alineados. Bueno, este me queda por debaixo de isto, non está moi alá. Isto necesito que estea á mesma altura que isto. Bueno, pois vou alinear con este. Mira, este, pulso Shift, este e este, queros perfectamente alineados por arriba ou por abaixo. Vale, por esta ou por esta. Alinear por arriba. Veña. Bueno, isto que supongo que se me pega o de arriba, porque o de arriba tampouco están ben alineados, pois este e este os alineo por arriba. Bueno, este e este teñen un distinto tamaño, están alineados, pero teñen distinto tamaño. Entón non quedan ben, vale, pois selecciono e digo tamaño ajustar al máis corto, o mellor o máis ancho. E agora teño que volver a alinealos. E alinear a dereita. Aí está. Bueno, pois ala. Como nos vai quedando a cousa, volvemos aí a inicio e vemos en vista formulario. Que tal? Quero meter as notas dun novo alumno? Avalío. Escollo o nome do alumno e me aparece aí o seu código. Escollo o curso que realizou. Excel. Póñolle a nota. Un 10. E a observacións non poño nada. Vale, pois xa está. Listo. Se agora quero meter un novo, doulle a avaliar e xa me aparece este. E este que acabo de meter está aquí atrás. O que acabo de facer, vedes? Atrás. En vez de moverme entre un e outro con este botón, podería querer un botonciño que me vaya a alumno seguinte, ou nota seguinte, ou avaliación seguinte, eu que sei. Vale, vamos a facelo. Vista diseño. Botón, botón, botón. Traio para aquí.
Esto é navegación con rexistros. Ir al siguiente. Ir al registro siguiente. Siguiente, que quero? Pois alumno siguiente ou avaliación seguinte, eu que sei. Alumno siguiente. Siguiente. Nada. Este é o nome que se lle asigna a este botón para outras cuestións. Finalizar, xa está. E agora vamos a darlle o mesmo formato que lle demos outro, que era estes. E vamos a decirlle que sean igual de grandes. Organizar, tamaño, ajustar al más alto. Y organizar, tamaño, ajustar al más ancho. Así son exactamente iguais. Ademais, aquí poderíamos crear un botón, alumno anterior, para movernos para diante e para atrás. Vale? Bueno, non o fago, pero xa sabedes, é o mesmo procedimento. Que máis? Bueno, máis nada. Isto xa nos queda bastante ben. Sí, unha cousa. Bueno, hai unha maneira de evitar ter que crear os cuadros combinados. Vale? Bueno, e esa maneira é configurar xa de outra maneira as tábuas. Bueno, perdón, e antes, outra. Vou avaliar. Resulta que vou avaliar un alumno que non teño aquí. Que non o teño aquí. Porque aínda non o dei de alta. Pode darse o caso. Ou vou avaliar un alumno, pero resulta que o que non dei de alta foi o curso, non me aparece aquí. Nese caso tería que ir antes bueno, vamos a escoller a primeira opción. Quero avaliar un alumno que non teño, entón necesitaría ir a tabla alumnos, abrir a tabla alumnos e crear un novo rexistro de alumnos. Bueno, pois o que podo facer é crear un botón que me abra directamente o formulario alumnos sin necesidade de ter que vir aquí. De maneira que eu incluso isto podería ter oculto e non utilizalo para nada. Vamos alá, creamos. Vamos a vista diseño. Vista diseño. Bueno, primeiro escape, porque ainda non metimos nada. Vista diseño. Botón. Bueno, onde o meto aquí? Bueno, aquí tocaría o alumno anterior, pero bueno. Abro. E agora isto é unha operación con formularios. Ábreme un formulario. Que formulario quero que me abras? O formulario alumnos. Abrir el formulario y mostrar todos los registros. Vale. Siguiente. Texto. Alumnos. O ir a alumnos. Vale. É o que queremos que apareza no botón. E finalizar. Bueno. Ahora, formato. Pois como este vai a ser, bueno, para unha acción diferente aos demais, voulle dar un color diferente, unha cor diferente. O que si podo é conseguir o mismo tamaño, tamaño y espacio, ajustar al más alto, tamaño y espacio, ajustar al más ancho. Y ahora non están alineados, pues mira, pues selecciono todos y alinear arriba. Iguais e perfectamente alineados. ¿Qué ocurre ahora? Quero avaliar un novo alumno, evaluar. Ese alumno non está aquí na lista. Ben, así que vou ao formulario alumnos. E agora aquí, que non me vería mal ter un botón para alta alumno, para que me fose aquí al novo rexistro, un botoncillo que pusera alta alumno. Ping. E agora introduciría aquí o novo alumno. María Pérez
Pérez, Oliva 11, Pontevedra 36001, Pontevedra. Non me viría mal ter aí aquí como se chama, un cuadro de lista, no que me aparecera un cuadro combinado, bueno, es un cuadro combinado ou un valor por defecto Pontevedra para non ter que estar tecleando. Bueno, metemos o teléfono, unha data de nacemento, e un DNI. O valor especificado non é... Que pasou? Teño unha máscara mala aí. Teño unha máscara na que teño que meter 4 díxitos para o ano. Ui, espera, 1987. Ou foi aquí onde metí mal, espera. A ver, sí, vale. Teño que meter na máscara 4 díxitos para o ano. Teño a máscara fea. Teño que modificala. DNI. Bueno, e outra aquí, outra máscara fea, na que non me pon en mayúsculas isto automáticamente. Claro, xa teño que poñela eu. Vale, bueno, pues ala. Xa está este alumno. Bueno, aquí teria que meter a foto, non teño fotos, agora non, así que non a meto. E xa está. Agora teria que volver a evaluacións. Aquí non me vería mal un botón para ir á tabla de evaluaciones. E así non ter que estar vindo aquí. Un botón como que fixen agora para ir a tabla de alumnos, pois para ir a tabla de evaluacións. Pero bueno, xa está, xa estamos aquí, e entón agora sería o momento de introducir o novo alumno que acabo de crear. Vale, pero o que dicía é que podo evitar crear os cuadros combinados aquí se configuro a táboa, esta táboa de evaluacións, de outra maneira. Vou facer bueno, xa teño aquí unha copia da táboa de evaluacións, pois vos facede, para non modificar esta, facede un copiar, pegar, vale? Copiar e pegar. E chamamos copia evaluaciones ou evaluaciones 1, me da igual, vale? Creamos un formulario, unha copia de formulario, porque quero modificalo. Espera, eu aínda que o teño, vou non eliminar este. Eu vou facer esa copia que quería facer, pero non o podo eliminar porque teño aberto. Ahora sí, eliminar, sí, e agora fago esa copia. Copiar, pegar, vale. E copia de evaluaciones. Bueno, en esta copia de evaluacións abro en vista diseño. Ostras. A ver, espera. Que pasa? Espera. Vou ter que salir dela para que me garde todos os cambios. Salgo de evaluaciones. Sí. Vou salir de copia de evaluaciones. Vamos a cerrar alumnos tamén. Vou eliminar copia de evaluacións. Sí. E volvo a facer a copia. Copiar. Pegar. Copia de evaluaciones. Ahora sí debería aparecerme como auto. Vale, perfecto. O que vou facer va a ser eliminar estes cadros combinados de aquí. Aproveito o resto do deseño, pero elimino isto. Porque voy a cambiar o deseño da tabla. Sí. Bueno, para cambiar o que quero cambiar, teño que facer unha cousa previamente, que é eliminar as relacións, porque senón non me vai a permitir facer os cambios que quero facer. Así que vou a herramientas, base de datos, relaciones, e as elimino. As selecciono e pulso suprimir. Vale, despois as volvo a crear. Pero para facer os cambios que quero facer aquí na tabla de evaluacións, espera, deixa-me pechar as relacións. Veño a tabla de evaluacións, vista diseño. Bueno, e aquí agora, entón, en código de alumno, en lugar de
En lugar de escoller un campo tipo numérico, vou a darlle asistente para búsqueda. Asistente para búsqueda. Vale. Y entonces digo, deseo que el campo de búsqueda busque los valores en otra tabla. Siguiente. ¿En qué tabla? Código de alumno está na tabla alumnos. Vale. Y ahora, ¿qué quiero que me apareza? No cuadro de búsqueda. Quero que me apareza pois o que fixen antes co cuadro combinado. Primeiro apelido, segundo apelido e nome. Siguiente. Ordenados pois por alfabéticamente. Primeiro apelido, segundo apelido e nome. Siguiente. Bueno, xa está. Vedes, aparece a mesma historia que cando creo o cadro combinado, pero agora xa o creo directamente na táboa. Está oculta a columna clave, podería dicirlle que non, que me amostre, vale? Pero, bueno, voulle dicir que me amostre. Sí. Siguiente. Cuando selecciono unha fila en campo de búsqueda pode guardar el valor de la misma base de datos ou pode utilizar el valor más adelante para ejecutar unha acción. Vale. Elija un campo que identifique únicamente esta fila. Vale. Eu aquí en código de alumno, me vai a aparecer un listado con nome, cos nomes dos alumnos e o número de alumno. Bueno, pois o que quero é que ese cuadro combinado ao final me utilice o número de alumno para introducirlo aquí como código. Siguiente. Ahora, deshabilitar la integridad de los datos, sí. Integridad referencial, eliminar en cascada. Habilitar integridad referencial, eliminar en cascada. E que ademais me está creando a relación entre código de alumno da tabla de evaluacións e número de alumno da tabla alumno. O sea, me está creando la relación. Finalizar. La tabla debe guardarse. Bueno, fixadevos ahora. Ahora veño aquí a tabla de evaluacións. Estamos na tabla de evaluacións. Aquí, cando vou introducir o código do alumno, me aparece non só o código, para escoller todos os códigos que existen, me aparecen todos os alumnos que teño. De maneira que eu agora escollo un alumno e xa me mete o código. Vale? Que era o mismo que fixen co cuadro combinado. A ver, nesta tabla, o que a historia consistía, como consiste ahora, en código de curso teño que meter o código de un dos cursos, o 7. Pero eu non me sei os códigos de memoria. O que me interesaría aquí é que me pasase algo parecido a isto, que me aparecese o listado dos cursos, cos seus códigos, para así eu escollendo o curso que quero meter aquí, que xa automáticamente me apareza o código do curso. Bueno, pois para que me faga eso, escape, que pasa? Cerro, vou outra vez a tabla de evaluacións en vista diseño, e o código do curso vou facer o mismo que con código de alumno. Digo, asistente para búsqueda. Donde están os datos? Pois os datos están agora na tabla cursos. Que quero que me apareza? O nome do curso. E como fixen antes tamén a fecha de inicio e fecha de fin, porque así os identifico ben. Siguiente. Ahora ordeno por curso. Vale. Siguiente. Aí me aparece. Deseo ocultar a columna clave. Ahora vou a deixar oculta. Vale. Antes dicen que a quería ver. E que dá igual, que se vesa ou non. Dá exactamente igual. Siguiente. Ben. Habilito integridade referencial e elimino en cascada. Finalizar. Sí. Vaya. Los datos de evaluaciones infringen la regla de integridad referencial. Teño algunha evaluación aí sin curso. Non me pudo crear. A ver. Debo ter aquí algún curso, algún código. Vamos a eliminar este chisme de aquí. Este registro que mellor me está fastidiando algo. Vamos a ver. Ah, bueno, si ao final creou uno, mira, xa está. Mirad, aquí en código de curso, ao final fixo igual. Creo que me eliminou o tema de exixir integridade referencial.
porque había algún problema e non podía crear o curso por culpa desa liña que tiña eu a maiores na que non aparecía ningún curso. Bueno, en fin, bueno, ao que quero chegar. Aquí, en código de curso, en evaluacións, non me aparece o código de curso. Ou a nós parécenos que non aparece, pero en realidade, aquí está introducindo o código de curso. O que pasa que, cando eu veño aquí, me aparecen os nomes dos cursos, eu meto os nomes dos cursos e aí dentro está guardando o código. O que pasa que como lle dixen que ocultase, non se ve. Vale? Sin embargo, en este de aquí, díxenlle que quería velo. E eu escollo a un alumno e el me mete o seu código de alumno. A diferencia entre este e este é que en este díxenlle, mira, ocúltame o código porque ao final o código non me interesa que se vexa, me dá igual, casi prefiro que se vexa o nome do curso. Vale? Aquí, sin embargo, díxenlle, non, quero que se vexa o código do alumno. Poderíamos modificar isto, pois, dicíndolle cando creamos bueno, a ver, espera, vamos a ir á vista diseño, escape, vista diseño, e aquí en código de curso, ahora aquí na búsqueda, e ahora aquí na búsqueda, podemos modificar. Isto que aparece aquí é a selección da tabla curso e do nome do curso. Isto é o que significa iso. Dice, despois columna dependiente, a primeira é o código do curso, é o que me interesa en realidade, que se arquive neste campo. E agora aquí, fixadevos en isto, ancho de columnas, 0, 254, 254, 254. Se eu aquí, en vez de 0, metolle pois, 1 centímetro, por exemplo, esa primeira columna donde estaba o código de curso xa me vai aparecer. Ben. Vou non deixar como estaba. Con 0, salgo, sí, con 0, cando entro aquí en evaluacións, aquí non me aparece a primeira columna, que é onde está o código do curso. Vale. Vou a vista diseño. E agora, aquí en código de curso, búsqueda, e agora digo, a primeira columna, pois 1 centímetro, con 1 centímetro me chega para o código do curso. Xa veredes agora o resultado. Salgo, guardo, sí, entro en evaluacións, e agora aquí, vedes, xa desapareceu o nome do curso, porque lle dixen que se podía ver, que fose visible a primeira columna. Agora, cando eu despliego aquí, me aparece tamén o código do curso. E é o que me aparece aquí. Vale, eu escollo un curso e aí me aparece o seu código. Escollo un nome e aí me aparece o seu código. Si en vez de ver aquí o código, quero que non se me vexa, pois ali nas propiedades poñolle a primeira columna 0 centímetros. Vale. Bueno, pois agora, tal e como está isto, xa non necesito. Espera, vamos a botar un vistazo ás relacións. Non me creou a relación entre código de curso e código de curso, así que a creo eu. Exigir integridade referencial, actualizar en cascada, eliminar en cascada. Bueno, demonio, como sempre, teño que cerrar aquí a tabla de evaluacións, senón non me deixa. Código de curso, a código de curso. Exigir, actualizar, eliminar. Crear, vale. E os profes estaban relacionados cos cursos. Aquí. Código profe. Exigir integridade, actualizar, eliminar. Vale. Crear. Cerro as relacións. Sí. E agora, pides ver que vou a copia evaluaciones, o formulario, e agora xa non necesito crear cuadros combinados. Mira, dou aquí. Seguinte alumno. Evaluar. Cando vou a meter aquí o código do curso, non me deixa. Tería que facelo desde o principio outra vez. Ou
veño aquí a vista diseño e podería eliminar o campo e volver a introducir o campo. Agregar campo, código alumno. Vale, mirade, agora fago rápido para que vexades. Ahora xa está aí código de alumno e ahora sí que me aparece, vedes, xa me aparece isto, xa non necesito crear un cuadro combinado. Bueno, pues con esto xa queda listo este formulario. Ahora me quedou aí feo, pero bueno, xa o arreglaremos. Listo.